Ola, hoxe vamos a facer un traballo sobre a procedencia dos produtos que consumimos en casa. Para isto vamos a tocar todos os tipos de alimentos que podemos ter. Comezaremos polos lácteos. Como podemos ver, nesta casa consómense 4 tipos de lácteos diferentes: leite, nata, queixo e iogures. Empezando polo leite, é da marca Feiraco, que ten a súa sede en Agrón, A Coruña. Seguindo pola nata, que é da marca Hacendado e ten a súa sede en Córdoba. O queixo da marca Entre Pinares e ten a súa sede en Valladolid. E o iogures da marca Hacendado tamén, que teñen a súa sede en Toledo. Como podemos ver, solamente un destes 4 produtos é galego. Agora vamos a proceder a analizar se hai alternativas galegas a estes produtos non galegos. Observar, iogures hai como alternativa galega da marca Caleco. Como queixo temos a marca Galmesano e como nata temos a marca Feiraco. En segundo lugar, analizaremos as legumes. As lentellas son da marca Hacendado con sede en León. Os garabanzos tamén son da marca Hacendado con sede en León. E a soia é da marca Hacendado tamén, que ten a súa sede en Murcia. Para estes produtos non encontrei alternativa galega. Falando do arroz, é da marca Hacendado, que neste caso ten a súa sede en Valencia. Para este produto tampouco atopei alternativas galegas. Falando das pastas, temos espaguetes e macarróns. Os espaguetes son da marca Hacendado con sede en Valencia. E os macarróns son da marca Eliges con sede en Madrid. Para estes produtos tampouco atopei alternativa galega. Agora vamos á sección de doces. Comezamos polo chocolate, que é da marca Hacendado con sede en Alicante. Logo, as galletas, que son Tosta Rica e teñen a sede en Madrid. No chocolate para untar temos da marca Nutella, que ten a súa sede en Italia. En canto ao azucre, é da marca Acor e ten a súa sede en Valladolid. E logo temos marmelada caseira. Produtos solamente encontrei alternativa nas galletas, que hai a marca Biscuits Galicia. Agora os cereais. Nesta casa consómese pan de panadería, pan de molde, fariña e cereais. O pan de panadería é dunha panadería local. O pan de molde é da marca Hacendado con sede en Valencia. Os cereais son da marca Hacendado con sede en Francia. E a fariña é da marca Hacendado con sede en Oporto. Solamente encontrei a alternativa galega para a fariña, que é da marca Fariña da Cuíña. Nas conservas actualmente só temos pementos de piquillo, que son da marca Hacendado con sede na Rioxa. Produto non hai alternativas galegas. Falando dos ovos, os que consumimos son de casa. En cuanto ás carnes, nesta casa consumimos carne de porco, que ven da matanza de casa, e carne de tenreira, que procede dunha carnizaría local. No apartado das froitas, actualmente só temos plátanos de Canarias. No apartado de outros temos pan relado e pizza. O pan relado é da marca Hacendado con sede en Madrid. E a pizza é da marca Hacendado, pero está feita por a marca Casa Tarradellas, que é de Cataluña. O
único que ten alternativa galega son as pizzas, e sería a marca Galipizza. Nas hortalizas temos cebola e patacas, pero ambas son de casa. Para os embutidos nos consumimos salchichón e chourizos, na matanza que se fai en casa. Para o apartado de aceite, vinagre e manteiga temos aceite da marca Hacendado que vende Antequera, vinagre de Módena da marca Eliges que ven de Madrid e manteiga da marca Ligera que ven de Bélxica. Encontrei galeo como alternativa para o aceite. Para o vinagre a alternativa galega é Viñaterra e para a manteiga é Unicla. Nesta casa de salsas consómense salsa de tomate, maonesa e ketchup. O tomate é da marca Hacendado e ten procedencia rioxana. A maonesa é da marca Hacendado e ten procedencia rioxana. E o ketchup é da marca Heinz e tamén ten procedencia rioxana. Non atopei alternativa galega para estes produtos. Actualmente nesta casa de bebidas consómense auga de procedencia galega, licor café feito na casa, vermú da marca Martini que ten procedencia italiana, infusións da marca Hacendado con procedencia en Alicante e zumos da marca Hacendado con procedencia en Madrid. Nesta sección de produtos encontrei como alternativa galega para o vermú a marca Lodeiros e para as infusións a marca Orballo.